A declaración do representante da empresa propietaria da mina de Sanfins, prevista para esta mañá nos xulgados de Noia, quedou suspendida ata nova data, aínda sen concretar. A empresa debía responder ás preguntas do titular do xulgado de instrucción número 2 por presuntos delitos contra os recursos naturais e o medio ambiente, logo de que nas dilixencias penais evidenciaran os altos niveis de concentración de metais pesados que as verteduras da mina están a causar no medio natural. Uns datos, ademais, evidentes tras os informes achegados tanto polo Seprona como pola acusación popular, exercida polas confrarías de pescadores de Noia e Portosín e tamén as organizacións ecoloxistas. Aproveitando a declaración, ia celebrarse tamén ás portas do xulgado unha concentración por parte de diferentes colectivos para exixir o selado das galerías e a retirada dos residuos mineiros acumulados no río, rematando así coas verteduras de metais pesados. Unha protesta que finalmente tampouco chegou a realizarse e que quedou aprazada ata que se sinale unha nova data.